Cantas veces escoitaches iso de rir por non chorar? Esa podería ser perfectamente a filosofía de vida da nosa convidada que se fixo viral nas redes sociais por tratar con humor a crise da vivenda. Ela é Laura Pato, pero seguro que che soa máis se che digo Le Petit Patito. Bueno, benvida, Laura. Gracias. Cada quen é libre de poñer o prezo que queira por un piso, sempre que alguén queira pagalo. Ti que opinas disto? Bueno, eu penso que non se debería utilizar a vivenda como se fose un ben máis de mercado. Que pensas que lle pode levar a unha persoa a alugar un piso de 20 metros sin venta? Pois eu penso que é simplemente a avaricia. A verdade é que calquera burato que se poida decentar un pouquiño o máis factible que finalmente se alugue. Entonces a xente aproveita un pouco esta situación de precariedade e de que non hai suficiente oferta. Non ter un sitio, un refuxo, que neste caso é a vivenda, crea unha brecha na sociedade que é o mínimo que se lle exixe a unha sociedade sana, non? Ter unha vivenda, un teito digno. E agora mesmo nos estamos atopando non que só non son dignos, sino que non se poden pagar. Sí, a min pareceme moi importante o adxetivo, neste caso, digno, non? Que é para ti vivenda digna? Pois, o rasero baixou moito, non? Agora eu penso que unha vivenda digna nin sequera ten por que ter forno, non? Penso que, bueno, ter unha iluminación natural, que non sexa un baixo, que non sexa que teña unha altura adecuada, non que sexa unha guardilla como se ven moitas por aí, e pouco máis, que se poda estar de pé nel. Cousas bastante básicas, Sí, non? sí. Eu supoño que ti, a través da túa comunidade, pois que che chegan así experiencias de moito tipo, non? Non sei se hai algunha que che chamara especialmente a atención. No, é verdad que moitas veces que teño subido vídeos de pisos, hai moita xente que me comenta eu vivín aí, eso pasoume moitas veces. E bueno, que sí que suelen comentar é que viviron aí porque non lles quedaba outra, pero que o precio era moito menor, quizá fai 3-4 anos pagaban incluso a metade. Entonces eso sí que é o que me chega. Mira, de todas as búscadas que ti fas nos portais inmobiliarios, no, que foi o peor que viches? Porque eu vin un vídeo no que, bueno, que parece que é unha creación de IA, no, que teñas dentro da ducha un váter. Sí, ese se viralizou moito. Ese foi un piso que estaba en Madrid e que tiña, o piso era infame en sí mesmo, pero dentro da cociña había un plato de ducha e dentro do plato de ducha había un váter. Bueno, eso é arquitectura creativa, non? Sí, eso, bueno. Claro, despois a xente acusa moitos arquitectos de isto. E bueno... Seguramente non había un arquitecto detrás, non? No, solo alguén con moita creatividade, non? Un DIY, do it yourself. Mira, e se tiveses que describir aos portais inmobiliarios cunha película, cal sería? Los Soprano, unha serie. Mira, tiveches así algunha vez algún problema pois con algunha inmobiliaria, con algún caseiro, porque, bueno, é certo que os teus vídeos poñen o foco no problema que hai, non? Pois problemas non, de verdade, de feito unha vez fixeron unha especie de encerrona nunha radio en Coruña, que non vou decir cual, pero nos xuntaron nunha mesa redonda a min e a presidenta das asociacións de inmobiliarias de Galicia. E, bueno, a verdade é que foi super maja e me dixo que vían os meus vídeos e que decían, joder, es que tienes razón. O sea, que hai capacidade de autocrítica aí tamén. Sí, nas inmobiliarias sí, pero claro, os de arriba... Entendo que non, pero esa xente nin saberá que existo, así que... Ti quen crees que ten a principal responsabilidade nesta crise da vivenda, que é certo que vemos que é unha bola que cada vez é maior, porque levamos a tempo falando de que hai un problema de acceso á vivenda, pero nestes últimos anos é que a situación non mellorou, vai a peor. Non, vai a peor, e falase moito do tema, que a primeira preocupación da poboación, sexas da cor que sexas, pero eu penso que bueno, hai que poñer non só o foco aí, sino solucións reais, cambiar un pouco a mentalidade, tanto do aluguer como da compra a vivenda. A maioría da xente está pedindo en aluguer, non? Supoño que isto tamén ten que ver co incremento dos prezos da construción, coa precariedade na que vive a xente, que de repente a túa aspiración non é comprar vivenda, é simplemente algo, bueno, tan básico como poder alugar un piso no que vivir. Sí, poder alugalo e poder estar con certa seguridade nel, non? Porque ao final é verdade que dependemos un pouco da vontade dos caseiros, non? Para facer as nosas vidas e os nosos planes. Tamén é moi entendible que a xente necesite ter un teito, xa que todo demais é tan inestable.
Tamén esa sensación, non, de levamos moito tempo falando de política de vivenda, a situación vai a peor, en certa maneira tamén se está trasladando de que non se pode facer nada máis do que se fai, pero, sin embargo, hai outros modelos que demostran que é posible garantizar o dereito á vivenda. Eu penso, por exemplo, en Viena, non, na aposta que ten pola vivenda pública, pola vivenda en alugueiro. Tú crees que eso se pode facer aquí? Eu penso que sí, pero tamén penso que é difícil de repente cambiar unha mentalidade que temos tan metida dentro. Pero, bueno, creo que máis que factible, porque non hai que irse tanto a Austria, sino en Cataluña xa hai un número de cooperativa de vivenda colectiva como moito máis importante. Navarra tamén é un bo exemplo, que non son perfectos, pero están moito mellor do que estamos aquí, por exemplo, ou en Madrid. Bueno, vou dar un dato a ver que che suxire, non? No ano 2024 en Galiza só se construíron 5 vivendas protegidas. Devastador, claro. 5, Claro que... É que, claro, despois a mí me repiten moito que, bueno, a xente dun espectro político concreto, que hai que construir máis, que esa é a única solución. E bueno, é unha dar solucións, pero hai que ver que tipo de vivenda se construe, non? Unha pode ser a vivenda pública, que vemos que se construíron 5, e o que non pode ser é que se construa máis e que sexa todo para os mesmos e para seguir especulando. A min unha cosa que me chama moito a atención é como mentras temos un problema moi grave de acceso á vivenda, hai unha parte moi importante da sociedade, a dereita está poñendo o foco nas ocupacións. Sin embargo, en Galiza vemos que no último ano houve 66 ocupación, cando o que temos é a miles de persoas que ou ben non poden acceder a unha vivenda ou tamén a moitísimas que foron desafiuzadas, non? Non sei como valoras ti isto. Bueno, a política do medo, non? Que ao final a xente se queda co dato de que dice Ana Rosa pola mañá e a base de repetilo e de que che digan pero a ti gustaríache que te ocuparan a túa casa, que farías? E é tan sinxelo como moita xente nin sequera sabe que se ocupan a túa primeira vivenda non é unha ocupación, non? Si é unha, bueno, si é unha actuación policial inmediata, eso teño entendido, non son experta en leyes, pero bueno, é como que a xente repite mantras que escoita e que lle resultan cómodos para argumentar as ideas que defenden. A veces falase de que regular os prezos do alquiler é unha utopía, non? E ademais insístese moito en que as zonas tensionadas non funcionan. Eu non sei se tes algunha opinión a este respecto. Bueno, a verdade é que eu vivo en Coruña e teño as alertas de idealista activadas sempre, porque son adicta, e é verdade que desde que se declarou zona tensionada, penso que os precios están baixando un pouco, é dicir, eu creo que agora hai pisos que están bastante ben por precios todavía altos, pero creo que asumibles. E, bueno, ao final penso que sí que pode servir de algo esta regulación, non? Algúns propietarios terán unha opinión diferente, pero creo que é unha cousa xusta para todos. E logo está tamén outro debate e é como a vivenda de uso turístico está sustituindo a vivenda, non? E, en certa maneira, o que estamos facendo é convertir un parque de vivenda que se fixo para precisamente que a xente puidera ter casa, convertila en hotéis. Como penso que a maioría de todos estamos en contra de que se morran as cidades por culpa dos Airbnbs, pero tamén é verdade que ao final moitas veces temos que acudir a eles, porque a única maneira de viaxar axustándonos ao noso presuposto. Entonces penso que, por un lado, os hotéis se deberían poñer as pilas neste aspecto e por outro, que a regulación é necesaria. Penso que está, aparte de todo isto da vivenda turística, penso que é importante, que tamén afecta ao final, non? Porque o solo é limitado. Entonces, é verdade que o mellor temos que replantear o modelo que temos interiorizado na nosa cabeza, que vai unido do que é unha vivenda, non? Que vai unido a nosas experiencias pasadas. Entonces, en Cataluña existen pisos, por exemplo, comunidades que se adaptan aos novos modelos, por exemplo, monofamiliares ou unha familia de unha nai e unha filla, o estou inventando, non? Pero quero decir que non son familias numerosas como eran antes e ao mellor, pois eso, existen, o que decía antes, bloques de vivendas con cociña compartida, para 3 vivendas e despois os apartamentos. E funciona. Ti cando escoitas propostas como vamos a facer que os baixos podan ser vivendas?
Pois, a ver, é verdade que hai baixos maravillosos, con unhas condiciones de luz casi como isto, pero non é a realidade. É aproveitar hasta o último resquicio para gañar máis cartos. Bueno, e logo ten outro problema que eu creo que tamén é un problema de deseño nas cidades, en que estamos facendo que as cidades deixen de ter servizos, entón que para poder acceder a esos servicios tes que coller o coche, desplazarte, non? Por exemplo, no meu barrio onde vivo agora, desde fai 5 anos ata agora, cambiou moito, porque agora había moitos comercios que antes eran outras cousas e agora son lavanderías. Por que? Porque ahora nos pisos a xente non pon lavadoras, non sei, é como que se está externalizando todo da vivenda, o lavar a roupa, o cociñar. Bueno, é verdade que aquí non estamos tan mal como en Madrid, non? Pero en Madrid hai moitos pisos que non teñen cociña. Entonces a xente o que fai é pedir a Globo. Entonces eso ao final estános afectando a maneira de vivir e a cidade. E se está perdendo a rede do barrio e todo isto que tan importante ter, non? Bueno, agora estaba te escoitando e recordaba cando eu era estudante en Santiago que, por exemplo, cando había un piso con lavadora, poñíase como un extra, Guau! E é unha sensación tamén como, bueno, que hai problemas que o mellor antes só tiñamos os estudantes, cando éramos estudantes, que parecía que tiñas que asumir unha vivenda con unhas condicións inferiores á media. Sí. Eu creo que o que está pasando en certa maneira ahora é que ese deterioro está chegando a outras capas sociais. É o que sempre me dicen, en plan, no, a xente xoven e tal, pero e é verdad que ninguén ten que pasar por eso, nin os estudantes nin ninguén. Pero bueno, é verdad que tú cando estás con esa mentalidade de, bueno, isto é unha situación temporal, tamén te adaptas a todo e alargas os poucos cartos que tes para todo o mes, toda a semana, e iso o fixemos todos. Pero claro, agora penso que o drama é que hai familias nesta situación, familias ou persoas adultas. Entonces, eso sí que é moi significativo do mal que estamos. Que nos ahora falamos moito do problema de acceso que ten a mocidade, que é certo que é un segmento que, claro, ten máis demanda de vivenda, ten salarios máis baixos e, polo tanto, agora unha dificultade engadida. Pero xe, os problemas de acceso xa non son só xente moza, xente traballadora, familias que non se poden permitir un alugueiro. E a mí tamén me parece que falamos pouco de outro sector que quizáis non é maioritario, pero que vai a xenerar un novo foco de exclusión, que é xente que se xubila, que vivía de aluguer e que sabe que ca súa pensión xa non pode seguir vivindo onde ao mellor estuvo os últimos 20 ou 30 anos. Sí, eu penso que un pouco por esta situación é polo que temos tan metido dentro o tema de que temos que ter unha vivenda en propiedade, por a inestabilidade que nos rodea, non? De ter un teito onde acabar os días, porque un pouco eso, que vai ser de nós dentro de non sei cuántos anos, non quero nin pensar, a quanto vai costar o aluguer dun piso. E a ti que che levou a utilizar o humor para empezar a falar do tema da vivenda? Que é unha situación moi seria, Sí. Non sei se era que necesitamos unha vía de escape ou esta é a mellor maneira de chegar. Pois a verdade é que simplemente porque a miña forma de ser e como me sei comunicar tamén é como un escudo, non? E bueno, creo que o humor é como un nexo, non? Que nos une a todos. Isto descubrí uno eu porque me fan gracia o mellor chistes de personas horribles. Entonces digo, bueno, pois vou facer eu o mesmo e así ao final chega como a mesma idea ou concepto a maior parte de xente posible. Bueno, ti tes máis de 200.000 persoas que te siguen en Instagram, sin embargo, non te consideras nin unha instagramer, nin crees que eres unha youtuber, ni activista neste sentido. Como te defines? Non sei, eu penso que é a miña conta de Instagram personal que de repente derivou en isto, porque bueno, a veces subo debuxos, textos, cousas que teñen que ver conmigo e non cunha temática que eu lle queira dar á miña conta, non? E dentro de 5 anos, pois o mellor se todo isto da vivenda se solucionou, esperemos, pois estarei enfadada con outra cousa e terá virado de outra maneira. E cal é o teu motor creativo, non? Que é o que che fai aí crear? A raiva ou as injustizas. A indignación, non sei. Sí. E para ti neste proceso de creación, non? Porque aparte de ser arquitecta tamén tes unha parte como diseñadora, Sí. A inteligencia artificial é a túa aliada ou é a túa inimiga? A ver, eu penso que é un inimigo de todos os creativos. Pero dito isto, é verdad que a veces lle pregunto algunha cousa. Creo que como todos. Pero bueno, penso que lle vai quitar traballo, que lle está quitando traballo a moita xente.
Bueno, aí hai un debate moi importante sobre como debemos de regulala, non? É como que perde todavía máis importancia o traballo que facemos os creativos, porque ao final está ao alcance de todos, que xa o estaba con isto típico de, bueno, me lo hace mi primo que me cobra menos. Pois agora é un pouco o mesmo, pero xa está ao alcance de calquera. E despois está o tema dos dereitos de autor e todo isto, que nunca sabemos as referencias que utiliza, de onde veñen. Está empezando todo isto. Ti, ademais de, bueno, a túa implicación neste tema da vivenda, non? Tamén é certo que te tes implicado noutras causas. Que te move a ti para involucrarte? Eu penso que todos temos que posicionarnos. E é verdade que é un pouco injusto obligar a xente a que o faga, porque o mellor non todo o mundo está preparado para recibir certas críticas negativas ou que te cuestionen, pero eu penso que, bueno, que hai que dar un paso adiante e reivindicar todas as causas que creamos xustas. Eu penso que as contas estas de Instagram tan blancas e tan ambiguas non sirven para nada. Ou están escondendo parte do que opinan? Evidentemente. Bueno, ti tamén fixeches aí un libro que reflexiona sobre algo que creo que é moi importante neste momento, sobre todo para, bueno, vou decir sobre todo para as mozas, pero creo que podíamos decir que nos afecta a todas as mulleres, que a veces o mellor temos aí como unha visión un pouco paternalista, non? Tes esta frase de necesítote pero non tanto como iPad Pro. Sí. Que cando vamos a acabar co amor romántico? Pois eu penso que nunca. Basta ver o éxito de Cumbres Borrascosas e os comentarios á saída do cine. Pero bueno, a verdad que o libro este naceu dunha maneira moi natural. Achegábase un San Valentín e eu empecé a subir fraseciñas deste estilo ao meu Instagram. Entonces, de eso surxiu unha publicación do País, de Tentaciones, e de aí surxiu o libro. Entonces eu como que non podía parar de pensar en frases deste estilo, en plan... non sei, me hace ilusión estar contigo, pero máis ilusión me hace aprobar a oposición, así un montón de cousas que eu pensaba, en plan, é verdad, o sea, para min significa máis ter un traballo estable que ter un mozo. Supoño que para outra xente tamén, vamos a decilo. A ver, deixar de escoitar música metal ou deixar de crear contido nas redes sociais? Deixar de crear contido. Un tópico sobre a xente moza que odies? Sobre a xente moza, que o gastamos todo en Netflix e en aguacates. Unha tendencia de arquitectura que eliminarías? Isto de todo minimalista, todo beige. Non sei que non me ten eso, pero bueno. O peor que che pasou buscando piso? Buscar un piso, atopar un piso que me gustase e que me quitaran. Na túa casa nunca falta? Un cazo pequeniño. Porque non teño microondas. Alguén que che inspire? Tanta xente. Pruden e Lúa. Unha película que defina a túa vida? Corazón salvaje, de David Lynch. Bueno, Laura, moitísimas